Porque tralo fin do Albariño, que terá lugar a próxima semana, en Cambados aínda quedan moito agosto e moita troula. Por iso, a Concellería de Xuventude e a de Cultura organizan en conxunto un programa que encherá de música a Cidade Europea do Viño os venres 11, 18 e 25 de agosto. Esta mañá presentouse no Concello este proxecto denominado Seráns de Troula. É unha proposta musical, artística ou cultural para, bueno, pensada ou plantexada para rapaces e bueno, mozos e mozas, non? Cambados, que noutro tempo foi unha referencia, foi perdendo paulatinamente gran parte da súa vida nocturna e non podemos asistir pasivamente a esta pérdida de xóvenes que buscan en outros lugares mellores ofertas para pasar as noites, tendo como ten Cambados todo o necesario para desempeñar este papel de referente entre a mocidade, cunha calidade igual ou incluso moitas veces superior ao das nosas vilas veciñas. Para reverter esta situación, ambas concellerías crearon estes Seráns de Troula, aos que lle deu forma Cristina Padín, a súa organizadora, que esta mañá foi a encargada de dar conta dos grupos musicais que amenizarán os venres de agosto a través do rock, o country e o reggae. A primeira cita, o venres día 11. A primeira é o Serán de Rock, que contamos coas bandas MJ Band e Ivy Moon. MJ Band ten unha traxectoria xa por Galicia bastante importante, nace de MJ Pérez, que é unha cantautora galega, e Ivy Moon pois é un grupo que leva xa uns anos, é de Santiago. O venres 18 de agosto, que sería a segunda data, temos o Serán de Country, no que están Iván Caride, un rapaz de Ourensá que con 17 anos compuxo un ópera rock co seu pai, Los Tónicas, que é un grupo pois de country que versiona a Johnny Cash. E por último temos o Serán de Reggae o día 25 de agosto. É o último serán, temos a Jai Pau, é un artista viguesa, e a Crespo, que é un rapaz que pois comezou coa súa música na zona de Cambados e veíamos importante traelo para que apoie este evento. Os concertos, que serán gratuitos, serán a partir das 9:30 da noite na Praza de Alfredo Brañas ou na Rúa Real.